La empresa ourensana UMBI se encarga de la fabricación de carrocerías para vehículos especiales, sobre todo autobuses de dos pisos, y de la adaptación de vehículos para personas con movilidad reducida. Al cierre de este año facturará 28 millones de euros y da trabajo a 376 personas. En la actualidad, el 70% de su producción se exporta a países europeos. Precisamente de internacionalización habló el consejero de Industria, Fernando Blanco, durante la visita a sus instalaciones. Lo hizo para anunciar un incremento de las ayudas a las empresas por este concepto el próximo año. UMBI, ademais, é unha empresa que traballa en aspectos que son moi coincidentes ca Consellería de Innovación e Industria, como son as políticas de I+D+I e a de innovación. E en este sentido, si me gustaría tamén aproveitar para anunciar que de cara ao ano que ven, dentro do proxecto de internacionalización dos tecidos productivos galegos, que incrementamos esa partida hasta os 7 millóns, con un incremento dun 73%, vai haber axudas directas ás empresas que asistan a feiras ou que practiquen políticas de internacionalización. Por su parte, el presidente del Grupo Pérez Rumbao, Emilio Pérez Nieto, destacó la inversión realizada por UMBI en materia de I+D+I, que cifró en 1,6 millones de euros en los tres últimos años, como una de las claves para hacer frente a la crisis que atraviesa el sector de la automoción. También recalcó los problemas de financiación que se están encontrando sus clientes. Para nós o impacto da crisis é máis tardío, porque estuvimos gran parte do ano, como lle explicábamos ao señor conselleiro, producindo os restos dos pedidos e dos produtos que tiñamos do ano 2007 e o principio do ano 2008. Neste momento en que o último trimestre carece de prácticamente financiación no resto do mundo, pois non poderíamos ser unha excepción, e eso é o que estamos a sufrir, a falta de financiación pro cliente final. En esta visita, el consejero también reclamó al Ministerio de Industria la creación en Galicia de un laboratorio oficial de homologación de vehículos que permita ahorrar costes a las empresas gallegas.